Boa tarde, señor conselleiro, e boa tarde ás compañías de urxencias do clínico que nos acompañan hoxe dende a tribuna e que están agardando unha resposta por parte do conselleiro de Sanidade. A situación das urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela é unha situación urxente tamén, é unha situación límite. As traballadoras e os traballadores xa non poden máis e levan semanas protestando ás portas do seu centro. Non se pode traballar, señora Almuíña, nestas condicións. Falla de persoal crónica e estrutural do servizo, falla de recursos cada vez peor e nunha situación que non é puntual e que se arrastra dende fai unha década. O problema é que o material, evidentemente, co paso do tempo cada vez está máis desgastado, cada vez hai menos material e o persoal cada vez é máis insuficiente. Persoal que, ademais, chegou ao seu punto límite de paciencia cos últimos colapsos do servizo de urxencias vividos nestes meses de inverno. Unha situación de saturación total na que as persoas non están sendo atendidas coa calidade asistencial que se merecen e os profesionais non dan máis, afogados pola elevada carga de traballo. Unha situación moi seria dun servizo que atende a en torno a 46 concellos e un entorno de 400.000 persoas. Cada estancia media, señora Almuíña, no servizo de urxencias ronda as 11 horas de media. 11 horas de media, segundo nos trasladan os traballadores e as traballadoras. E, dende logo, das estancias máximas xa non nos imos nin referir porque a situación é altamente grave. Profesionais totalmente asfixiados, falla de persoal estrutural, como indicaba, unha falla estrutural que corresponde á totalidade do Servizo Galego de Saúde. En todos os servizos de urxencias hai problemas moi graves de falta de persoal, pero que no caso de Compostela, nalgúns casos, incluso hai unha deficiencia moitísimo máis elevada significativamente, como vostede xa coñece, que no resto de servizos. Os traballadores e traballadoras teñen entregado unha táboa comparativa que ten sido analizada por parte tamén da xerencia ou do director de procesos asistenciais, na que se indica que hai 10 enfermeiros e enfermeiras menos en plantilla que en Coruña e Vigo, 19 auxiliares de enfermería menos e no caso dos celadores e celadoras as cifras son moitísimo máis elevadas. Esta situación é inadmisible e estamos acumulando doentes nos corredores, pero é que ademais sufrimos tamén a obsolescencia dos materiais. Respiradores, o respirador máis novo ten 18 anos, falamos de aparellos de rayos de 18 anos que se avarían continuamente, falamos da ausencia de padiolas, da ausencia de camillas e situacións nas que teñen que estar retirando camillas das ambulancias médicas para poder atender os doentes. A situación é totalmente urxente, señora Almuíña, non admite ningunha demora. Levamos anos e levamos meses agardando medidas que incrementen os profesionais e os recursos materiais. Vai tomar vostede algún tipo de medida? Muchas gracias, señora Solla.